Nacían na casa, eu non, naceu nós antes aquí pertenecíamos a Pontevedra en Montecelo, pero sí que nacían na casa, sí. Eu non, pero, bueno, eu nacería na casa tamén, pero, claro que nací na casa, pero a miña filla non, pero sí que nacían. Sabían, claro que sabían, sempre había en cada aldea ou eso, cando unha persona iba a dar a luz, iban buscar aquela muller que xa sabía como, bueno, cando a cousa non se complicaba, pero despois había moitos casos que se complicaban e morrían moitas nais e moitas mulleres e moitos rapaces. Pero, bueno, iso xa... Ai, bueno, non se podían comer 50.000 cousas. Non se podía comer pulpo, porque senón podían salir manchas. Se tiñas un antoxo de calquera cousa, podíalle salir manchas ao rapaz. E como cando unha persona tiña a regla, unha muller tiña a regla, non se podía mollar, non se podía lavar, non... Bueno, iso era todo, eu acórdome, cando a primeira regla que tuve, a primeira cousa que me dixeron é non te molles, non te vayas tal, iso era creencias que había antes. Unha persona que tiña, unha muller que tiña a regla que non podía facer o pan, que non podía amasar. Eso sí que teño oído tamén. Había as parteiras, pero eran parteiras que eran xente sabia que non, vamos a ver, que non tiña conocimientos máis que de ver parir a moitas mulleres, simplemente, que non eran de outra cousa. E sí que había, en cada zona, había unha parteira que era a que axudaba a traer os fillos ao mundo a todo o mundo. Sí que había, o que pasa que xa eu na miña época, pois xa non se daba a luz na casa. Pero, por exemplo, miña sogra sí que dou a luz na casa. E había ali naquela zona, había unha señora que chamaban, eu teño escoitado moitas veces a señora Esperanza, cando unha persona, cando a muller iba a parir, pois iban buscar a señora Esperanza para axudar a traer ao mundo o rapaz ou rapaza que viñera. Si, iso tamén o teño oído. O que pasa é que eu non coñecín a nadie dese tipo, pero sí que había, que decían que sí que había. Que había mulleres que desfacían os fillos, que as levaban a certos sitios a unha muller, unha moza solteira normalmente, sobre todo se era de boa familia, non podía ter un fillo de solteira, que eso estaba mal visto. Bueno, de feito, repudiábanas e todo. Se eran de familias pobres non pasaba nada, porque había que acoller a todo e non había outros medios, entonces, de feito, miña sogra tuvo unha tía que tuvo unha filla de solteira, bueno, quedou solteira, e despois mesmo as irmás e todo, bueno, cantábanlle cousas e despois incluso abríanlle as ventás, decían que claro, ao dar a luz e por aí, claro que había que coidarse, ya que a muller non coidaron nada, ao final terminou media cega e morreu deixando a nena moi pequeniña, pero porque mesmo as irmás iban en contra dela tamén, porque aquilo era unha baixeza para unha familia, ter un fillo de solteira. Si, eu de feito o meu irmão naceu na casa, acórdome eu de eso. E nós ali tiñamos esa curandeira que era a que la facía de todo, que axudaba as mulleres cando daban a luz e eso, sí. Era ela, ali na aldea era ela para todo. Hombre, eu neso, a ver, nese caso nunca estuven, porque claro, cando o meu irmão naceu, pois eu ao mesmo tempo, aunque lle levo 11 anos, pois era nova. Pero sí que as outras mulleres sí que aprendían tamén, elas tamén tiñan idea de saber como se facía. Había moitas cousas que che decían que non podías comer pulpo, que non... Bueno, había certas cousas que che parecían, que hoxe che parecen... Cando estabas embarazada tamén, pero da regla tamén che o decían, sí. Eu a verdade que fixen de todo. Entonces... Axudaban as veciñas dali, eu acórdame que eso, acórdame eu sendo xa rapaza grandiña, miña nai tiña unha cruz de Caravaca, pero en grande, así como unha mao así. E cando as mulleres iban ter familia, aquelas mulleres viñan todas buscar aquela cruz. E dicían que a puñen ao pescozo e que as axudaba, que tiñan familia enseguida. E era verdad, cando a muller iba, a cruz estaba xuntiña. E despois, unha vez que daba a luz, a cruz quedaba separada, que ten por un lado e por outro, a cruz Caravaca. Quedaba así aberta, e según a muller iba curando, a cruz quedaba xuntiña. Eso ainda ten miña na casa, parece unha cousa do outro mundo.
Eu só me acordo así deso, que viñan as señoras, todas por ali, viñan buscar a cruz, viñan buscar a cruz. E miña nai viña sempre. E dicía que o tiña rapidísimo. Eso, eu non sei, pero eso vino eu, xa dixo. Vela xuntiña, e cando naceu miña irmá, a Mar Nova, que puxoa e quedou aberta así, separada. Eso, miña nai foi pasando o tempo e eso, xutouse, quedou xuntiña, que... Si, antes dábarlle, porque non había outra cousa, se leite, se tiñas unha vaca na casa ou iso, pois era o que se lle daba, que non era como agora, que vale a comparar. Antes non había nada disso, nin había iogure, nin había... Eu acórdome que non... Miña nai sempre dicía que ela que, bueno, que tiña bastante leite para lle dar. Non sei, despois... Polo que decían, polo que contaba meu pai, que había nenos que tiñan 5 anos e mamaban a teta. Chegaba o rapaz un da nai, mamá, dame a teta. E eu teño entendido que tomaban huevos con viño, ou con cerveza, para que lle dera forza á muller. Sei que era para que lle dera forza á muller. E tomaban Sansón. Eu non sei. Eu polo que contaban... O pulpo, sí, o pulpo. Que non se lle podía tocar ao pulpo, porque lle salían manchas ao bebé. Eu nací na casa, sí. Ali no meu pueblo había unha señora que se chamaban a señora Carme. Bueno, eu do oídas, que iba a todos os lados. Facer de parteira. Non sei, aprenderíano indo a moitos sitios e chamaban, terían esa sabiduría, porque non o iban a aprender a sitio ningún. E había esa señora que se chamaba, que facía eso, que a chamaban, hai que ir onde a señora Carmen que está para nacer. E eu, de feito, un primo que teño que o primeiro naceu no hospital e o segundo quixo a nai ter na casa e... Pero, bueno, xa foi un don Alalín, creo. Eu que sei, na miña época xa poucos se tiñan na casa, xa se iba ao hospital. Non sei en que ano se deixaría. Nos 70, o mellor. Sí. Pero antes era todo, fillo, todos os tiñan na casa. Sí. Eu non a conozo de verdad, pero eu sei que nun sitio cerca de onde somos nós, que había unha señora que sei que ter facía os fillos. Pero non sei. Sei que ter facía... Sí, ter facía os fillos. Pero abortaba. Chamámonos a abortar, foi a abortar. Sí, que esa señora decían que... Claro, non era un comentario así, porque o que iba non o contaba. O que iso iba ás escondidas, pero sí. Que decían que esa señora... fai ese traballo. Como iba a ser? Fun lavar ao río todo o día a víspora, e a revíspora para o outro día, botei a roupa e xa me daban ali, como se chama? Contraccións? Eso. E botei así toda a tarde, o día 6, e o día 7 naceu a rapaza. Así que era así, non había outra cousa. Había algúns que, se botaba moito tempo, que a cousa non viña ben, pois chamaban unha comadrona. E era o que había. E claro, as mulleres viñan xa cando a cousa apuraba, senón non viñan. E así foi. Pois que había aquí unha señora, claro, tuvera 10 fillos e tiña experiencia, entón era así. Sí. Eu estou na casa cunha comadrona. Pequenos non, estes últimos, pois non, pero eu a maior parte deles estuvenos todos aquí na casa. E quen lle axudaba? A comadrona, chamaba unha comadrona que había aí en Lalín, que creo que atendeu a moitísima xente, chamabanlle Piedad. E, bueno, na nosa casa estaba, lévanse de 2 anos, de ano e medio, estaba cada tanto. Moi cariñosa, moi buena, moi...
Así, ela, hasta o último momento, eu cría a ela. Estaba solo ela. Eu dinlle de mamar hasta os 3 meses, que era o pouco me chegaba. Despois non me chegaba. E iba-lle dando, collía leite, rebaixabarlle un pouquiño, e maicena, e así unha fariña. E facíalle as papillas e iba-lles dando. Polo biberón un pouco raras, despois un pouco máis bastas, tiñas unha mamadeira que botara o chorro un pouco máis espeso, e despois xa lles dabas pola cuchara. E criáronse estupendamente. Para que, como lle queres tanto, e eres tan sacrificado por eles, non sei de onde che sala a energía. É o que eu non me dou explicado agora. Que digo, pero como poden facer?